Bueno, bos días. Empezamos. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro ten que ver, acercámonos a data do 25 de xullo, 24, que é cando tradicionalmente entregamos as medallas Galicia, e logo da entrega que fixemos onte a princesa de Asturias no Pazo de Rasoi. Faremos tamén entrega, como todos os 24 de xullo, das medallas de Galicia. Este ano serán 3, contando a entregada onte, e hoxe acordamos os candidatos, o otorgamento, os candidatos, son as persoas as que lles otorgaremos as outras dúas medallas de Galicia que otorga a Xunta de Galicia neste ano 2025 e que serán entregadas nun acto, como é sendo tradicional, o 24 de xullo. Por tanto, hoxe o Consello aprobou otorgar a Medalla de Ouro de Galicia aos alcaldes de Porto, Rui Moreira, e de Braga, Ricardo Río, que este ano, despois de varios períodos de mandato, de acordo á normativa Vicente en Portugal, deixarán os seus cargos por acadar o período máximo. Trátase de un recoñecemento a dúas persoas que representan, entendemos que perfectamente, todo ese espírito de cooperación, esa cooperación tradicional tan importante e tan longa tradición entre Galicia e o norte de Portugal. Unha cooperación, a relación que vai moito máis alá do puramente xeográfico, compartimos lazos históricos e culturais, compartimos lazos lingüísticos e compartimos un ecosistema económico, social, de relacións humanas que pon en contacto diariamente a milleiros de persoas a ambos lados da raya. Por lo tanto, tanto Ricardo Río, alcalde de Braga dende o ano 2013, que reivindicou sempre melloras na calidad de vida dos veciños de ambas rexións, que ten en Braga importantes centros cunha cooperación moi activa con Galicia, que sempre estivo ao fronte de organismos de cooperación de ámbito académico, social, de todo tipo. Vemos que é perfectamente merecedor desta medalla, igual que Rui Moreira, alcalde do Porto, que, ademais de todos os méritos que concurren tamén con él, igual que na persona de Ricardo Río, últimamente destacouse, además, moitísimo no pulo de infraestructuras que son fundamentais para Galicia, esa conexión de alta velocidade polo norte de Portugal, que se te manifestado tantas veces, esa defensa do corredor atlántico, constantemente con presencia en Galicia, constituye un aliado fundamental para a nosa comunidade autónoma para conseguir ese obxectivo. En definitiva, pola súa estreita relación de moitos anos con Galicia e por defender sempre esa cooperación tan fundamental para nós, recibirán Ricardo Río e Rui Moreira a máxima distinción que concede a nosa comunidade. Cambio de asunto de Consellería, a proposta da Consellería de Facenda, a proposta levou a Consello e dimoslle visto bo a un informe, como vimos facendo periódicamente, de execución dos fondos MRR, os fondos asignados á Xunta de Galicia. A Galicia, a día de hoxe, lle foron asignados 1.745 millóns de euros dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, dos cales non recibimos todos. Faltan 114 millóns de euros aínda por recibir, que Galicia ten asignados, pero aínda non nos foron ni siquiera transferidos, e cando o prazo de execución de todo o que haxa que facer con eses fondos remata, como saben, o 31 de agosto de 2026, prácticamente dentro dun ano. Dos 1.631 millóns que xa nos foron transferidos, a día de hoxe, a Xunta xa adxudicou o 85% deses fondos. Xa están adxudicados e, por tanto, moitos xa están executados e outros xa están en execución. O 85%, casi 1.400 millóns de euros. E o 94%, por lo tanto, estaría entre ese 85%, abrir un 9% máis, habría que engadir un 9% máis, que está xa en convocatorias publicadas. Habería un 9% pendente da adxudicación, xa son actuacións menores que entrarían dentro dese prazo de xustificación do 31 de agosto do ano 2026. Por tanto, entre 94 e 95% xa está convocado, o 85% xa adxudicado e a maioría executado.
Xa se beneficiaron destes fondos 46.500 persoas, 6.000 entidades e sociedades e 8.500 autónomos. E adicáronse prácticamente a todos os sectores, con especial incidencia en turismo, transición verde, educación, ciencia e comercio. Por tanto, como vimos acreditando con esta fiscalización a través dos informes que levamos ao Consello dos que damos conta, seguimos cumprindo nesta execución e iso nos dá todo o dereito do mundo a reclamar o mesmo dende a Administración Xeral do Estado, que se reservou, como saben, a maior parte destes fondos e que ten, a día de hoxe, un nivel de execución moi inferior ao que ten Galicia e o que, por certo, teñen a maioría das comunidades autónomas, unha razón máis para esa reclamación que sempre fixemos de que se nos transferían eses fondos para poder executalos. Ainda están sen adxudicar máis da metade dos fondos, o 55%, 22.500 millóns de euros que siguen nos caixóns dos diferentes ministerios. Cambio de Consellería e de acordo, a proposta da Consellería de Educación, seguindo con esa tendencia práctica en Galicia de ser unha das comunidades máis inclusivas en materia de educación. A día de hoxe somos a comunidade autónoma con maior taxa de alumnos que teñen necesidades educativas especiais que están matriculados en centros ordinarios. Queremos seguir así e, polo tanto, o acordo do que ora paso a dar conta vai nesa liña. Hoxe renovamos o convenio de colaboración que a Xunta de Galicia ten coa ONCE, coa Organización Nacional de Cegos Españois, para mellorar a atención aos 305 alumnos galegos que teñen algunha discapacidade visual e que están en centros educativos ordinarios galegos. 350.000 euros. E a atención mediante profesores especializados, a adaptación de libros ou materiais para que poidan estudiar estes 305 alumnos. Cambio de Consellería, varios acordos da Consellería de Presidencia, competente en materia de mobilidade, relacionados co transporte. Recordarán que hai unhas semanas o Consello da Xunta de Galicia acordáramos adicar 95 millóns de euros para manter e reforzar o servicio de autobuses escolares gratuitos a partir deste curso ata o ano 2027 e hoxe tomamos un acordo que ten que ver tamén co transporte escolar, pero neste caso transporte escolar adaptado para alumnos con discapacidades. 450 alumnos que se verán beneficiados por este acordo, que supón un investimento de casi 2 millóns de euros, algo máis de 1,9, e que supón renovar a colaboración con 17 entidades que prestan este servicio de transporte escolar adaptado. Son 77 rutas que se van a manter e que permiten trasladar os rapaces con algún tipo de discapacidade dende o seu domicilio ao centro escolar e se necesitan algún tipo de terapia, rehabilitación en horario escolar tamén utilizarían este transporte escolar adaptado gratuito. Outro acordo, decía que son varios en materia de transporte, da Consellería de Presidencia, os autorizamos a contratación do servizo de transporte adaptado para os usuarios dos centros de día integrados no Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Son 6,5 millóns de euros, beneficia a 50 centros que están no consorcio e este 6,5 millóns de euros sirve para poñer en circulación, para que presten este servicio, 85 vehículos adaptados, que son 7 máis dos que viñan prestando a toda agora. Recordar que Galicia conta con 6.500 prazas de centros de día, que son 5 veces máis prazas das que había hai algo máis de 15 anos. Cambio de Consellería, proposta da Consellería de Política Social e tamén, similar ao que facemos cos fondos, coa execución dos fondos MRR, o Consello analiza periódicamente o balanzo do plan de choque de atención a dependencia e discapacidade que pusemos en marcha, como recordarán, aprobámoslo a finais do ano pasado, leva en vigor todo este ano. Fixemos balance dos 6 primeiros meses e o balance o que nos di é que duplicamos o número de expedientes de dependencia e discapacidade, expedientes favorables, concesións, entre xaneiro e xuño deste ano respecto aos 6 primeiros meses do ano 2024. Prácticamente duplicamos, foi un 95% máis, é dicir, prácticamente un 100% máis, algo máis de 42.500 expedientes, dos cales 30.000 foron resoluciones favorables de discapacidade e 12.500 resoluciones favorables de dependencia. É dicir, 12.500
novos dependentes atendidos. O obxectivo, como saben, é chegar aos 90.000, estamos no bo camiño, xa duplicamos o mesmo que se fixo no primeiro semestre do 2024 e seguimos con ese obxectivo de chegar aos 90.000. E por iso están en vigor todas estas medidas que son as que están permitindo este bo balance, que xa se otorgue prácticamente de xeito automático o grado 3 de dependencia as persoas que cos informes de saúde o que conste no seu expediente enfermidades moi graves, enfermidades moi habilitantes. Con isto, simplemente, sin necesidade dunha valoración posterior, xa se acredita este grado 3. Tamén estamos valorando directamente a dependencia nas residencias públicas, co personal sanitario que hai ali, sin necesidade de facer outro tipo de valoraciones. Creamos 3 novas unidades de valoración, 11 novos profesionais contratados, e quedou incluído todo este sistema de valoración no sistema de citas automáticas a través de mensaxes no móvil. Todo isto está permitindo unha agilización que levou prácticamente a duplicar as persoas que teñen valoración agora de discapacidade ou se recoñeceu a dependencia. Somos a comunidade autónoma na que máis aumentou o número de persoas atendidas nos últimos 12 meses. E, a día de hoxe, o 98,6% dos galegos que teñen dependencia recoñecida xa están recibindo un servizo ou prestación. Cambio de acordo e de consellería, acordos da Consellería de Sanidade, o primeiro nos levou a incrementar, a seguir colaborando coas entidades sociais que actúan na prevención e loita contra o VIH e as enfermedades de transmisión sexual. Seguimos colaborando con elas, convenio de 1 millón de euros para apoiar 12 proxectos neste eido e un 10% máis de cantidade que adicamos respecto á última colaboración do ano pasado. Outro acordo en materia de sanidade, saben que estamos en negociacións coa FEGAN para, durante o ano 2026, é dicir, o vindeiro ano, ir asumindo, ata asumir na súa totalidade durante o ano que ven, as 13 unidades de drogodependencia que a día de hoxe son titularidade municipal e que atenden cada ano a máis de 7.000 persoas con dependencias. Xa digo que queremos integrar, está unha folla de ruta marcada coa Federación Galega de Municipios e Provincias, a plena integración destes centros no Servicio Galego de Saúde, pero, mentras, dámoslle apoio aos concellos dos que siguen dependendo este ano completo por última vez. Por tanto, acordamos renovar a colaboración que temos con estes concellos a través dun convenio que asinamos coa Federación Galega de Municipios e Provincias para manter atención aos pacientes con trastornos adictivos que a día de hoxe son atendidos nas unidades de drogodependencia municipais. Son 4 millóns para ofrecer servicios terapéuticos, atención psicolóxica, rehabilitación ou actividades de prevención de adiccións. 4 millóns e, ademais, un segundo acordo, dentro deste acordo global, destinar 253.000 euros a axudas para impulsar a reinserción social destas persoas a través de vivendas tuteladas, darlles unha oportunidade habitacional unha vez que están rehabilitados ou en fase de rehabilitación. Outro acordo en materia de sanidade ten que ver coa necesidade de actualizar o rexistro sanitario de empresas e establecementos alimentarios. Existe este rexistro, pero nos últimos anos cambiou todo o que ten que ver cos hábitos alimentarios, coas novas maneiras de suministrar alimentos, sobre todo público. Houve cambios moi importantes, que tamén cambios nos hábitos alimentarios, dos que se derivan tamén novas maneiras de suministrar estes alimentos e, polo tanto, é necesario modificar este rexistro sanitario para adecualo aos cambios que se teñen producido estes anos e que os novos locales, os novos establecementos onde se suministran estes alimentos cumplan cos requisitos sanitarios. Por lo tanto, o que fixemos foi remitirlle ao Consello Consultivo, previo á súa aprobación polo Consello, o decreto que actualiza o catálogo de actividades incluídas no Rexistro Galego de Establecementos Alimentarios. E cales son as principais novedades que leva este decreto que acabamos de enviar ao consultivo? Pois, por exemplo, incorpora os locais ambulantes ou provisionais, carpas, postos, vehículos de venda ambulantes, as food truck, por exemplo. Incorpora tamén os almacéns de apoio a empresas ou negocios de alimentación, grandes almacéns que foron aparecendo estes últimos anos. E incorpora tamén calquera instalación na que se transforman e sirvan alimentos para a súa venda, xa sexa no propio local ou a través dun servicio a domicilio. Todo isto non está incorporado no rexistro e, polo tanto, quedará incorporado e regulado neste novo decreto.
Cambio de Consellería de Asunto, Consellería de Economía, empezamos con asuntos de índole económica, seguimos tomando acordos para lograr ese objetivo de que no ano 2028 o solo industrial, a disposición das empresas galegas, estea incrementado en máis dun 50%. O objetivo é chegar ao 60%. Por tanto, se dimos o visto e prace ao comenzo de toda a tramitación para duplicar a superficie do parque empresarial da Camba, no concello de Sove. Imos destinar 3,8 millóns de euros e dar resposta á demanda de solo industrial que existe actualmente nesta zona da Mariña. A proposta, cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería do Mar, hoxe dimos visto e prace a distribuir as 63 axudas por un importe de 6,4 millóns de euros concedidas ao Aveiro da Orden, convocada no seu día para promover melloras nos portos pesqueiros, nos lugares de desembarque e nas lonxas que dependen da Xunta de Galicia. Estes 6,3 millóns de euros que supón 73 resolucións de axudas, supón un 30% máis do concedido na última edición e van beneficiar a 49 proxectos, son moitos, por darles algún exemplo, os aprobamos a distribución, está, por exemplo, modernizar todos os equipos de pesaxe na lonxa do Grove, establecer sistemas para mover cargas no porto de Camariñas ou novas cámaras de frío no porto de Burela, así hasta 49 proxectos que resultan beneficiadas pola orden cusa distribución aprobamos hoxe en Consello. Sigo no sector primario, Consellería de Medio Rural, neste caso, hoxe acordamos destinar 6 millóns de euros a unha liña de préstamos, préstamos en condicións máis ventasosas que as ordenadas do mercado, para promover melloras e modernizar as explotacións agrícolas, melloras de modernización das explotacións agrícolas. Con estes 6 millóns, o objetivo é chegar a mobilizar ata 60 millóns de euros de investimento, serían dous tipos de liñas de crédito, unha para melloras que mitiguen os efectos do cambio climático ou melloren o benestar animal, e outra para reformar, outra basicamente para mercar nova maquinaria. Unha iría destinada todo o tema do cambio climático, iluminación, novos sistemas enerxéticos, mellorar o benestar animal, e a outra nova maquinaria, e en total serían 6 millóns de euros en dúas liñas de crédito. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe acordamos asinar un convenio de colaboración, autorizar que se asine un convenio de colaboración entre o Concello de Vilagarcía de Arousa e Augas de Galicia para ampliar e mellorar a depuradora de augas residuais neste Concello, en Vilagarcía de Arousa. Un investimento importante, 31,4 millóns de euros, dos cales a Xunta chegará ao 80% e o Concello de Vilagarcía a cantidade restante. As novas instalacións van permitir darlle servizo a unha población potencial de máis do doble da que normalmente reside neste Concello, pero na temporada estival, como na que estamos, alcanzas en algún momento estes picos, e a parte queda para futuras, a previsión ata chegar a atender a 100.000 persoas, ademais de mellorar moitos dos servicios cos que traballa a depuradora actual, resolver certas carencias que ten agora mesmo. A previsión, unha vez que asinemos o convenio que os autorizamos, é iniciar as obras no primeiro semestre do ano que ven. E, ademais, existen todas as previsións necesarias para que a depuradora actual poida seguir funcionando en condicións de normalidade mentras se produce as súas obras de ampliación e mellora. Cambio de Consellería de Acordo, Consellería de Vivenda, outro acordo máis, saben que todos os consellos vamos traendo acordos para cumprir ese objetivo de duplicar o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000 nesta legislatura. O concello afectado polo acordo de hoxe é o Concello de Pontevedra, onde saben que estamos a facer varias actuacións en colaboración co Concello, localizadas basicamente, non só, pero basicamente no barrio de Valdecorvos, onde xa temos 74 vivendas en construción, xa está licitado o proxecto para 54 vivendas máis e 4 baixos comerciais que serán vivendas, e estamos a punto de licitar a construción de 48 máis, que se engadirían o que obxecto do acordo de hoxe, que licitar a execución das obras para 56 novas vivendas públicas no barrio de Valdecorvos, 9,3 millóns de euros costarían estas vivendas, cusa licitación para empezar a súa construción autorizamos no Consello de hoxe. Cambio de acordo de Consellería, Consellería de Emprego, hoxe acordamos unha nova convocatoria dun proxecto
que garantiza, como mínimo, a inserción do 35% das persoas que se acollen a eles ou a él. Son a nova edición dos programas integrados de emprego, que ofrecen asesoramento personalizado, formación e prácticas en empresa. O obxectivo é chegar a algo máis de 4.500 desempregados, son 10,3 millóns de euros para os vindeiros 2 anos e, como lles decía, o 35% das persoas que se acollen a estes programas teñen que conseguir un requisito para que se poidan os beneficiarios recibir as axudas, teñen que conseguir traballo cando rematen a súa formación. Hai unha novidade destos 10,3 millóns de euros, 2 irán especificamente dedicados a persoas maiores de 52 anos para facerlles este itinerario formativo que favorece a súa empregabilidade e outros 2 millóns reservados para impulsar especificamente a inserción laboral de mulleres. E, ademais, vanse centrar nos sectores estratégicos, nos que agora mesmo están demandando máis emprego, que son o naval, sector TIC, construción, automoción, inteligencia artificial e Big Data. Cambio de acordo, volvo á Consellería de Medio Ambiente, demos o visto bo a unha guía interpretativa que elaborou a Consellería de Medio Ambiente para solucionar un problema que se está dando na práctica, que é que a Lei Estatal de Avaliación Ambiental, que teñen que seguir tamén calquer proxecto que se instale no territorio, está provocando bastantes problemas de inseguridade xurídica en canto á súa interpretación e, polo tanto, o que vai facer a Xunta de Galicia é editar esta guía para aclarar todo aquilo que estamos vendo que está sendo obxecto de consulta nos servicios autonómicos. Pois, por exemplo, todo o que ten que ver cos proxectos de cabanas ou bungalós de uso turístico están proliferando, teñen que ter unha avaliación de impacto ambiental, é obrigatoria, están surxindo moitas dúdas sobre iso. As instalacións de paneis solares de máis de 5 hectáreas, sempre que non sexan unha cuberto tellado tamén, ten que ser obxecto según esta lei estatal de avaliación de impacto ambiental, con unha serie de requisitos que queremos aclarar, ou as concentracións parcelarias que impliquen modificacións físicas da contorna, novos camiños, alteración sustancial da vegetación, todo iso agora necesita avaliación ambiental según a lei estatal. Está, xa digo, xerando bastantes dúbidas e por eso acordamos elaborar esta guía interpretativa e poñelos a disposición de calquera persoa que desese emprender calquer proxecto. Penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Educación, as súas competencias de I+D+I, dándolle continuidade ao que aprobamos hai uns meses, recordarán, o Plan Galego de Investigación e Innovación 2025-2027, eran 1.300 millóns de euros, imos deslosando destas cantidades os diferentes acordos executivos para darlle efectividade. E hoxe acordamos destinar 53 millóns de euros ás axudas ao abeiro deste plan xeral para que buscan impulsar a transferencia de coñecemento. É fundamental, o temos dito moitas veces, que, aparte dos achádegos en materia de investigación, despois teñan unha transcripción, unha transferencia á vida económica que lles dé utilidade e lles dé rendabilidade. Son 4 grandes liñas de axuda, a cantidade é, como decía, 53 millóns de euros para mobilizar como mínimo outro tanto, e chegar aos 100 millóns de euros mobilizados. Son 4 grandes liñas de axuda. A primeira, para fomentar que PEMES e centros de coñecemento colaboren en proxectos de I+D, xa dende o principio, para despois facilitar a transferencia, serán 28 millóns de euros. A segunda liña de axuda é para crear ou consolidar unidades mixtas de investigación, é dicir, consorcios entre universidades, centros tecnolóxicos e empresas, 12 millóns de euros. A terceira, 10 millóns para creación e mellora de infraestructuras tecnolóxicas que faciliten esta transferencia de coñecemento, e a última, a de menos cantidad, 3 millóns, para apoiar proxectos que superaron os requisitos das axudas estatais do Centro de Desenvolvemento e Innovación, pero, finalmente, tendo superado estes requisitos, por falta de crédito, quedaron sin ningún tipo de axuda. Por lo tanto, destinamos 3 millóns de euros a estes proxectos que, cumprindo os requisitos, ao final non obtiveron ningún tipo de axuda económica, con cargo a este plan estatal. Son proxectos de transferencia de coñecemento e, polo tanto, axudámoslos con esta cantidade suplementaria de 3 millóns de euros.
E o último acordo, que explicará a Conselleira de Medio Rural máis polo miúdo, ten que ver con algo que está tendo grandes repercusións para o sector agrogandeiro. Saben vostedes que a normativa europea obriga aos Estados a controlar o nivel de nitratos que hai nas augas procedentes da actividade agrícola. O obxectivo é detectar que áreas teñen niveis por riba do permitido na lei para, posteriormente, se procede, declarar as zonas vulnerables. E, antes de designar zonas vulnerables, é necesario que se acredite que os nitratos de orixe agraria son causantes significativos determinantes da posible contaminación. Galicia xa reclamou varias veces ao Goberno central os estudos que son necesarios para acreditar que cantidades dos nitratos proceden da actividade agrícola e cales de outras fontes, porque non só proceden da actividade agrícola. O Goberno nos transmite que ainda non rematou estes estudos, pero nós temos que seguir avanzando e hoxe aprobamos a comenzar a tramitación, abrindo consulta pública, o texto do decreto que vai regular en Galicia as actuacións para reducir, e sempre que sexa posible, evitar a contaminación por nitratos que teñan orixen agrario en Galicia. A previsión é aprobalo antes de que remate este ano, pero para dar máis detalles, dou a palabra á Conselleira de Medio Rural. Grazas, presidente. Efectivamente, hoxe elevamos ao Consello da Xunta o inicio da tramitación do anteproxecto de decreto que regulará as actuacións para reducir, minimizar e evitar, na medida do posible, a contaminación producida por nitratos de orixe agrario en Galicia. Como acaba de explicar o presidente, esta tramitación iníciase coa apertura da consulta pública previa a esta norma, que permanecerá no portal de transparencia dende o día de hoxe ata o 30 de xullo. Na Xunta de Galicia traballamos con anticipación e queremos estar preparados. Por iso, xa en febreiro deste ano, mantivemos reunións informativas co sector e coas corporacións locais para explicar en que consistiría esta posible designación de zonas vulnerables a nitratos. E por iso, mentres agardamos a que o Goberno central nos facilite os estudos cos datos definitivos e concluíntes que son necesarios para esta designación, avanzamos xa na tramitación da normativa necesaria que aporte seguridade xurídica no caso de ter que declarar zonas vulnerables a nitratos. Como dixen, hoxe abrimos a consulta pública este anteproxecto de decreto que prevemos aprobalo no último trimestre deste ano 2025. E antes deste decreto, a través deste decreto, determinamos o procedemento de designación desas zonas vulnerables, no que se require contar con ese estudo necesario de presións que está pendente de elaborar por parte do Goberno central. En esta norma tamén incluímos o desenvolvemento de programas de actuación para previr e reducir a contaminación, baseados na información científica dispoñible, así como a elaboración de códigos de boas prácticas agrarias de obrigado cumprimento nas zonas vulnerables. Esta non é unha normativa que lle afecte en exclusiva á Consellería do Medio Rural. É un proxecto de goberno, no que participan activamente outros departamentos. De feito, no marco deste decreto, prevemos a posta en marcha dun plan autonómico de xestión integral dos excedentes das dexeccións agrarias gandeiras, co obxectivo de reducir a contaminación por nitratos ao tempo que asegura a continuidade da actividade gandeira nas zonas vulnerables. Con este plan tamén fomentaremos a economía circular mediante a xeración de biometano e de fertilizantes. Froito tamén desta colaboración entre consellerías, é importante destacar que a Consellería de Economía e Industria porá en marcha unha rede autonómica integrada de instalacións de eliminación e valorización das dexeccións gandeiras. Situaránse preferentemente preto das zonas que se poidan designar como vulnerables e facilitarán non só a eliminación das dexeccións, senón tamén a súa valorización como enerxía renovable. Por tanto,
dende o Goberno galego damos pasos en firme para, ante todo, dotar de seguridade e certezas ao sector agrogandeiro, que é un dos piares económicos do noso rural. É importante lembrar o contexto no que nos movemos e que nos fai chegar ata aquí. En primeiro lugar, a normativa europea, que obriga aos Estados membros a identificar e controlar as augas que se atopen afectadas por nitratos de orixe agraria. No caso de existir esta situación en zonas do territorio, establécese a designación desas zonas vulnerables que permitan ao mesmo tempo tomar medidas para paliar esta contaminación. E, en segundo lugar, a normativa estatal desenvolve que esta designación de zonas vulnerables corresponde ás comunidades autónomas. Para levar a cabo esta declaración, é imprescindible acreditar que a contaminación sexa producida por fontes agrarias dun xeito significativo. Facelo doutra maneira, tal e como xa se ten pronunciado a Xustiza Europea en algunha ocasión, sería perxudicar innecesariamente a un sector tan relevante para Galicia como é o sector agrogandeiro. E o propio Goberno central indica que as comunidades debemos tomar como referencia un instrumento fundamental de cara a unha posible declaración de zonas vulnerables: o estudo das presións agropecuarias, urbanas ou doutro tipo que poidan considerarse significativas que o citado Ministerio debe elaborar tamén cuatrienalmente. Pois ben, a día de hoxe os resultados deste estudo, como explicaba antes, aínda están pendentes. Creo que é de sobra coñecido que desde Galicia reclamamos varias veces en sucesivas reunións que vimos mantendo co Goberno central esta información. A última vez, aínda a semana pasada. Pero o certo é que, por agora, en ningún momento o Ministerio nos transmitiu un documento no que se identifique como principal orixe desta contaminación por nitratos a de orixe agrario. Esta é a razón pola cal na nosa comunidade aínda non se teñen declarado zonas vulnerables. Pero se chega o momento de ter que declaralas, Galicia xa ten unha folla de ruta clara e unha regulación que detalla perfectamente como facelo. Como ven, en Galicia estamos preparados para cando o Ministerio decida cumprir coa súa parte de responsabilidade. Lembrámolo a semana pasada e volvo a recordalo hoxe. É preciso ter en conta as peculiaridades de cada comunidade antes de fixar os criterios para declarar zonas vulnerables por nitratos. Non ten sentido culpabilizar a actividade agrogandeira cando claramente os gandeiros e agricultores son os sostén e os principales coidadores do territorio e tamén garantes da soberanía alimentaria do país. Eles, máis que ninguén, son os primeiros interesados en levar a cabo prácticas sostibles e respetuosas coa contorna na que viven e traballan. En definitiva, pedimoslle ao Goberno central rigorosidade, axilidade na elaboración dos estudios pendentes e criterios claros e adaptados á realidade galega. Moitas gracias. ¿No? Ben, gracias. Bos días, presidente. Bos días. Sobre ese acordo sobre financiamento singular entre Cataluña e o Goberno central, eu quería preguntarlle se a Xunta contempla acudir aos tribunais ou se ten algún informe ou pensa solicitalo para estudar a vía xudicial. E tamén outros dous asuntos, falando de medio ambiente, a semana pasada coñecíamos esa sentencia sobre o encoro de As Conchas que condena a Xunta tamén á Confederación Hidrográfica. Quería saber como senta esta sentenza xudicial no seu do Goberno galego. Unha pregunta relacionada coa vivenda. O Concello de Santiago ten solicitado a declaración de zona tensionada de aluguer. A semana pasada a Consellería de Vivenda rexeitaba cun informe bastante demoledor. Cree que sería necesario unha reunión coa alcaldesa para abordar este asunto? Gracias.
Sí, a primeira pregunta. Bueno, primeiro hai que saber exactamente que é o que acordaron, porque unha das moitas cousas que chama a atención en todo este asunto, en todo este proceso, é a falta de transparencia, estas reunións, donde, ao final, non se sabe exactamente, probablemente porque o propio Goberno Central dáse conta do disparate que está a punto de cometer e, polo tanto, intenta non ser moi concreto para non enfadar todavía máis os seus propios presidentes autonómicos que están falando claramente, fixo Asturias, fixo Castela-A Mancha, están falando bastante claramente da súa oposición e das consecuencias que isto tería. Por lo tanto, primeiro, o que adianto é que, dende logo, si se confirma todo o que estamos vendo, e está claro tamén que este apoio, esta prórroga da agonía na que está o Goberno Central, que conseguiron a semana pasada, isto non vai salir gratis. Están dicindo o independentismo catalán, tamén están dicindo dentro do País Vasco que é o momento de subir a posta e pedir moitas cousas, e está claro que o Goberno Central está disposto a ceder a todo. Por lo tanto, nos estaremos preparados, e se consuma o que se está dicindo que pode suceder, por suposto que reaccionaremos, porque que isto supón romper, xa me teño escoitado decir moitas veces, a igualdade básica entre territorios, desde logo faise a costa dos recursos das outras comunidades autónomas, incluídas Galicia. Todos os especialistas coinciden en que isto é absolutamente perjudicial para comunidades autónomas como Galicia. E, polo tanto, non podo entender, vai estar aquí o presidente da Generalitat este mesmo venres, eu agardo, vai ter entrevistas con destacados representantes do Partido Socialista de Galicia, alcaldes, alcaldesas, co portavoz do Partido Socialista. Espero que lle digan claramente que o que se pretende, o que están tratando, vai en contra de Galicia. E cando coñezamos exactamente, porque últimamente Pedro Sánchez ten a rara virtud de conseguir que ninguén este de acordo co que está facendo. Por tanto, vamos a ver exactamente o que fixo ou o que quere facer. Si se confirma, por suposto que utilizaremos todos os medios ao noso alcance. Respecto da segunda pregunta, lógicamente non estamos de acordo con esa sentencia, ímola recurrir. Contaba a conselleira esa delimitación de competencias, necesitamos datos que a día de hoxe o Goberno Central non nos está suministrando. Isto, ademais, é algo que abrangue máis que unha consellería. Nos temos que declarar zonas vulnerables, pero necesitamos saber que parte das posibles contaminacións derivan de orixen agrícola e cal non, pero en todo caso esta sentencia nos alegamos no seu momento, non foron tidas en conta polo tribunal, recurriremos, está estudiando a mesma asesoría xurídica, pero a nosa intención é plantear un recurso. E a terceira pregunta sobre a declaración de zona tensionada a petición do Concello de Santiago. Bueno, non vou repetir o que xa vostedes coñecen, porque o dixen moitas veces. Non creemos na figura de zonas tensionadas, non resolveu ningún problema donde se instalou, pero se un Concello quere facer efectiva, como xa fixo o Concello de Coruña, a Xunta de Galicia non se vai opoñer. De feito, saben, estamos á espera da publicación do Boletín Oficial do Estado, xa non depende de nós, ainda está sin publicar, pero a Xunta de Galicia autorizou esa declaración de zona tensionada. Por qué? Porque o Concello da Coruña, é certo que despois de moito tempo, entre que anunciou mandou a documentación en regra, mandou a documentación e, polo tanto, obtivo esa declaración. É o que ten que facer o Concello de Santiago. Xa quedou claro, creo que é pouco serio basear os datos que acreditan a posible ou non tensión nas zonas nas que se quere facer esta declaración, datos dun portal inmobiliario. Hai fontes oficiais, que son as que, ademais, a normativa sobre vivenda que ampara esta declaración di que teñen que ter este carácter. Por tanto, que problema hai? O Concello da Coruña fixo así. Por tanto, eu agardo que o Concello de Santiago se dea conta que para tomar este tipo de decisións hai que cumprir a lei. Si a cumple, non compartindo a medida, a Xunta de Galicia fará esta declaración como temos feito xa. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Retomando un pouco a pregunta que fixo o compañeiro, unha das cousas que parece que onte sí que coincidían tanto o ministro como o conseller de Presidencia catalán sobre o pacto era de que eles decían generalizable, non? E que abriría a porta a que outras comunidades autónomas que así o quixeran poderían progresivamente ir asumindo a xestión dos seus impostos.
Entón, a pregunta é se Galicia estaría disposta a ir asumindo progresivamente a xestión deses impostos. Gracias. No, é que non é a xestión dos seus impostos. O que polo que vamos sabendo, insisto que hai moito oscurantismo, o que quere Cataluña é que un sistema de cupo como o que existe no País Vasco e Navarra. Xa dixemos que ese sistema están recoñecidos na Constitución, por lo tanto están vixentes, pero generalizalo iría en contra da maioría das comunidades autónomas e, dende logo, de Galicia. Por lo tanto, permitir outras comunidades autónomas que fagan o mesmo, Galicia saliría perdendo con ese sistema. E acreditan todos os estudios independientes e serios. Outra cosa é que non se queran facer estudios serios ou que se queran tepoñer ideoloxía por enriba dos números, as cifras e os datos. Pero como nós non o queremos facer, que saber que generalizar ese sistema suporía romper a garantía de prestación básica dos servicios e romper a igualdade económica no fundamental e o sistema de solidaridade do que Galicia se beneficia non ten ningún sentido. E ofrecer ese sistema a comunidades autónomas que non o teñen pedido simplemente para intentar blanquear o que se quere facer a instancias do independentismo catalán, que é o que está impulsando todo isto e que a máis non se vai saciar. En canto consiga isto, quererá máis cousas. É un disparate e, dende logo, intentar decir que isto se ofrece aos demais. Nós non pedimos isto. Nós queremos que se modifique o sistema de financiamento autonómico, pero que non se rache co principio de solidaridade. E este sistema que se quera acordar en Cataluña vai rachar con principio de solidaridade en detrimento de Galicia. Sí, presidente, buenas tardes. Ahondando en este tema, una de las figuras que aparece en el acuerdo es el del principio de ordinalidad, según el cual, en función de cuánto aporte o en el lugar en el que aporte una comunidad autónoma, así debería recibir. Quería preguntarle su opinión al respecto. Y luego, si también en esta cuestión, si tiene pensado hablar con otros presidentes autonómicos de su mismo partido o hacerlo también con algún presidente del PSOE, dada la relación que mantiene, por ejemplo, con Barbón en Asturias. Y luego, en un segundo tema, yo le quisiera preguntar por la medalla entregada ayer a la princesa de Asturias y, en concreto, por las ausencias. Que si pudiera valorar no solo la ausencia de la alcaldesa de Santiago y de la líder del BNG, sino también del líder del PSDG, dado que había representantes del Gobierno de España en el acto de ayer y dado que, por ejemplo, el PSOE local afeó a la alcaldesa que no acudiera al acto, pero su líder regional pues decidió no ir. Gracias. Mira, a primeira pregunta, por suposto, que neste caso Unión fai a forza. Aparte que está vendo socialistas valentes, probablemente porque teñen responsabilidades de goberno, que están dicindo que este sistema, o principio de ordinalidade, o único que busca, o único que se quere, donde se está pedindo é que permanezcan allí toda a recaudación e que non haxa un sistema de distribución baseado na solidaridade entre territorios. Polo tanto, eu volvo a decir que soster que este sistema a Galicia lle beneficiaría é non entender nada, non faltar á realidade e causarnos un persuicio enorme. Por tanto, si este sistema se instaurase, Galicia salería perdendo sin ninguna dúbida. E como outros territorios están absolutamente na mesma tesitura, por suposto que todo o que poida ser unirse e facer forza a Declaración de Santiago, sí, perfectamente vixente, en ningún caso falaba do principio de ordinalidade, e o que falaba era dunha modificación do sistema de financiamento autonómico, pero baseado na solidaridade e, polo tanto, nun sistema de reparto común sin cupos. E, por suposto, que si os meus compañeros e compañeras de outras comunidades autónomas, o venres estaré con a presidenta de Extremadura e falaremos deste tema, vai ser desplazar tamén o Consello de Facenda, e, por suposto, que haberá que empezar a facer tamén rede e forza entre todos, e eu agardo que as manifestacións valientes e coherentes, na miña opinión, dos presidentes socialistas se manteñan, e creo que sí, porque saben de sobra o que se están xogando. Respecto á segunda pregunta, mire, eu creo que onte todo o mundo se retratou, e quedou patente o que pensa cada un. Eu, despois de escoitar as palabras da princesa, me reafirmo todavía máis en que
merecía a medalla, unha maioría moi importante do pobo galego pois se identifica con todos eses valores de estabilidade, de respeto ao ordenamento xurídico, referencia institucional que representa nestes momentos a Coroa en España. Creo que facer ese reconocemento simbólico, deixar establecido ese vínculo, é algo co que concordan moitísimos cidadáns. No BNG quedou claro que mandan os coronéis, manda a UPG, a alcaldesa de Santiago iba a asistir con normalidade institucional e, de repente, dixo que non. E ese protagonismo que intentou ter o BNG, creo que ao final non lle sale ni moitísimo menos, creo que, insisto, respetando todas as opcións, creo que non representa a maioría do pobo galego. E, en todo caso, o representante institucional, sexan do partido que sexa incluído o BNG, teñen que ter claro que, por encima dos seus plantexamentos ideolóxicos, hai que poñer a representación que ostentas. E non é boa idea, nin bo plantexamento, preferir ser nacionalista a preferir representar a toda Galicia. Ala eles quedaron retratados e quedou claro que manda realmente no BNG, que non é ni moito menos as persoas que representan institucionalmente a moitas máis persoas que as que votan o bloque. Respecto ao Partido Socialista, tamén foi un perfecto retrato de que agora mesmo non hai un Partido Socialista, hai moitísimos onde cada un fai o que lle peta e onde non hai ninguna directriz, senón non se pode entender delegado do goberno, ministra socialista, o que queda do Grupo Municipal Socialista en Santiago dicindo que a alcaldesa tiña que estar e o máximo representante do Partido Socialista de Galicia sacándose de en medio. A verdade é que resulta moi difícil interpretar, non sei o que pensa, non sei o que quería, pero bueno, como en isto, con todo. Agora mesmo hai tantos partidos socialistas en Galicia como representantes socialistas que cada un fai un pouco o que lle peta. Moi ben, moitas gracias.